Que tal, como estades? Despois de máis dun ano de trámites, arrinca por fin o procedemento para converter a illa de San Simón nun lugar de memoria. Hoy el Boletín Oficial del Estado saca del silencio y del olvido a las víctimas de la isla de San Simón y de San Antonio. O goberno pretende con este recoñecemento sacar do esquecemento as vítimas da represión franquista e reivindicar a memoria dos 5.600 presos que estiveron encerrados na illa entre os anos 1936 e 1943 por defender a liberdade e a democracia. Nun acto celebrado en San Simón, o secretario de Estado de Memoria Democrática, Fernando Martínez, comprometíase a impedir que se sigan celebrando na illa actividades que humillen ou menosprecen a memoria das vítimas, como festivais de bachata ou todo tipo de concertos, actividades nas que incidía Monse Fajardo de Iniciativa Galega pola Memoria. Estamos aquí para celebrar que se anuncie o solicitado, que se faga realidade, mais tamén para pedir que se teña en conta o movimento memorialista galego en canto ten que ver cos nosos lugares de memoria e se impida desde xa que a Xunta siga autorizando actividades que ofenden ás familias e luxan a biografía das víctimas. Non podemos agardar máis por todas as víctimas e as súas familias, mais tamén por nós e porque ven detrás, San Simón debe ser, desde xa e para sempre, lugar de memoria. Moitas grazas. Pero a Xunta, que é quen xestiona actualmente este lugar, defende que en San Simón se celebren todo tipo de actividades. Advirten desde o goberno galego que non permitirán que se invadan as súas competencias. A alcaldesa de Redondela cree que todo isto non acontecería se reactivasen a Fundación Illa de San Simón, liquidada polo PP hai máis de 10 anos. Estaremos moi atentos a esa incoación, que é o que determina ou que é o que non determina, e aí actuaremos en defensa das nosas competencias e tamén no que pensamos que debe ser a lógica de espazos, de lugares onde debe primar primeiro o acceso público e tamén, por suposto, que poidan ser lugares, como é o caso nestes momentos de San Simón, onde haxa unha, como digo, programación estable, unha programación de actividades abertas a todo tipo de públicos e que mostren, pois, esa creatividade e esa diversidade cultural que temos en Galicia nestes momentos. O Concello non ten constancia nunca do que ali sucede, de que actividades hai e a que lle dan permiso. Non temos nunca constancia. Por eso, a Fundación Illa de San Simón, aparte de todo eso, sería para darlle ese contido de actividades e de que outros, neste caso asociacións, colectivos, podan formar parte, como era antiguamente, vale? A declaración de San Simón como lugar de memoria prodúcese 8 meses despois do balbordo rexistrado en todo o país despois de que o deputado do PP José Luis Ferro cuestionara no Parlamento os crimes cometidos polo franquismo na illa de San Simón. Que nós teñamos constancia, tampouco sabemos de que, ou a día de hoxe, pola documentación que existe, de que houbera mortes na illa de San Simón. No capítulo 18 da Ferida Aberta no 36 falaremos dos retos que se abren ante a declaración de San Simón como lugar de memoria, pero coñeceremos ademais as condicións nas que malviviron os preto de 6.000 presos que estiveron encerrados alí durante os primeiros anos do franquismo. Eles mesmos relataban hai 20 anos o documentalista Antonio Cairo, director de Aillados. Tiñamos 38 centímetros de anchura para dormir. 38 centímetros, nada máis. El lío que daba a volta no medio da brigada, aquel se quedaba sin sitio. Y el pobre asturiano aquel que estaba revolcando en la tierra, agonizando, ¿no? Porque le tiraron mal. Y él le chuzaba con el paraguas y le decía: "Muere, muere, rojo impío". Como é posible, digo eu a aqueles homes, que foran capaces de condenar a 30 anos, a 30 anos, a unhas personas que non habían feito nada? Naquelas noites de San Simón, o máis pequeno ruido, o traqueteo dunha motora chegando polas noites, a que viñan, e despois os ruidos que se sentían nas propias brigadas de movimento de xente e tal e cual, pois iso metía moito medo. A día de hoxe é moi difícil establecer a cifra exacta de persoas que puideron morrer en San Simón. Nos rexistros aparecen contabilizadas 517, pero crese que puido haber algunhas máis. Mariñeiros de Cesantes teñen atopado restos de cadáveres cando recollían os seus aparellos e os investigadores detectaron nos rexistros partidas de defunción por afogamento que ben puideron deberse á represión. O mar fero e bravo converteuse nunha enorme fosa común a onde foron parar moitos dos presos de San Simón. Hai estudosos que o que fan é contabilizar só os que morreron dentro da illa, que poden andar sobre 500 e pico. Hai outros que lle engaden os que se quitaban da illa mediante as chamadas sacas, que foron moi famosas, non? E que eran comuns de outros cárceres tamén, paseos, ou os que quitaron tamén da illa para fusilar, porque estaban condenados á morte. Entón aí o número sube bastante máis, a 600 e pico, 700. Tras estas terribles cifras que apunta o historiador Pepe Álvarez Castro, agóchanse historias persoais como as dos xornalistas Xoán Carballeira e Manuel Lustres Rivas, asasinados en San Simón, ou a do poeta e abogado de Vilagarcía Luis Bouza Brey, recluído durante meses no penal, ou a dos pais de Alonso Montero e Queta Molas, presos tamén en San Simón. Lustres foi detido cando estalla a guerra, sin que lo esperara, pois estuvo na prisión de Vigo, estuvo tamén na illa de San Simón, e, bueno, desgraciadamente, pois apareceu morto pois un 10 de novembro do ano 36 na playa de Redondela en concreto. El fixo un diario de toda a súa estadía en San Simón. Ese diario sabemos que coas súas pertenencias, cando o levan a fusilar, o entregan a un veciño de Bueu que trae as cousas para aquí, entreganlle a súa moza, Lola, probablemente por medo a que eso o delatara, que pudera meterse con ela, pois ese diario acaba desaparecendo. Únicamente conservou unha fotografía de Lola, onde por atrás se despide de Carballeira, se despide de Lola, unha hora e cuarto antes de ser fusilado. Recordo o día que cunha especie de cesta no que traería a súa pouca roupa interior e algunha cousa, algún enser, vexo chegar a meu pai que regresa de San Simón. Meu pai foi dúas veces na camioneta para fora da illa, entendes? El foi dúas veces e dúas veces veio de volta porque dixeron: "Non hai máis, non caben máis, cierren". E os que non cabían viñeron de volta para a illa. Era un terror psicolóxico constante, porque ti sabías que en calquera momento che podían sacar para matar. O cineasta Miguel Ángel Delgado investigou durante anos a represión exercida polos franquistas nesta illa. O resultado é San Simón, unha longametraxe na que participan familiares de presos que estiveron recluídos na illa e que se estrea fora de concurso no Festival de Cine de San Sebastián. Trouxéronos á illa na madrugada do día 15. A pequena motora que nos levaba cruzou o río en silencio. O medo torturábanos a todos. El hecho de que ese espacio tan maravilloso que es San Simón fuera convertido en un lugar de represión y de muerte para tantísimas personas, ¿no? El hecho de invertir como todos sus valores y convertirlo en un centro de represión y muerte es algo que me impactó mucho, ¿no? Y luego ya saber el destino concreto de tantas personas cuando pude ir investigando es lo que me empujó a querer profundizar más en la historia. De contado imos con todo isto, pero ademais, aproveitando que o ano Castelao, achegarémonos ata Coruña, porque, aínda que o verán xa está quedando atrás, as viñetas desde o Atlántico continúan este ano co foco posto no pouso que deixou no mundo da ilustración Castelao. A gran aportación é que el naceu, existiu e nos brindou unha maravilla absoluta que é todo o seu legado gráfico, que va máis alá do propio humorismo gráfico. Fixo Castelao algo realmente relacionado co cómic ou fixo cómic? Esa pregunta que se fai moita xente que non o coñece, non? Temos un artigo que se titula Historia do bendito San Amaro, onde vemos aí un intento de cómic, podríamos decir, porque realmente son viñetas que non teñen bocadillos integrados, nin non onomatopeyas, nin nada diso. Estamos falando dunha historia que se remonta, pois eso, a principios do século. Entón, é un protocómic, digamos, non? A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. A noite do 4 de xuño de 1937, Ramón Fernández escribe esta carta á súa familia a modo de despedida. Preso en San Simón, fora condenado a morte e en cuestión de horas sería executado. Mi querida Pura, en este momento me encuentro en capilla y desde aquí te mando mi último abrazo, para ti y para todos mis hijos, pues se los das por no podérselos dar. Ten resignación y paciencia, no hay que hacerle. Fue mi destino y no te digo más. Le das muchos besos a los niños y un abrazo a Joaquín y a los otros. Sin más, te abraza tu esposo por última vez. Ramón Fernández. Coma el, centos de presos ingresados neste centro penitenciario atoparon a morte nesta illa situada na ría de Vigo, que funcionou de lazareto, de fogar para nenos e que sería reconvertida en penal e campo de concentración polos franquistas. Aquela sinistra illa será recoñecida como lugar de memoria. Hoy, el Boletín Oficial del Estado saca del silencio y del olvido a las víctimas de la isla de San Simón y de San Antonio. Todas esas víctimas tienen nombre y apellidos. Todas esas víctimas hay que recordarlas. El mejor antídoto contra lo que está ocurriendo de los avances del populismo, de los avances de la extrema derecha, de los bulos, de las mentiras que se están produciendo, el mejor antídoto es la memoria. O pasado 3 de setembro, o secretario de Estado de Memoria Democrática reuniu a familiares de vítimas e asociacións memorialistas na illa de San Simón. Fixo co gallo do inicio do proceso para declarar este enclave como lugar de memoria. Desde alí, Fernando Martínez apelaba á necesidade de romper esa lousa de silencio que pesou sobre este lugar durante anos e explicarlle á sociedade galega, especialmente ás novas xeracións, que foi o que aconteceu en San Simón. O secretario de Estado recollía a luva lanzada polas asociacións memorialistas que levan meses reclamando que se deixen de celebrar na illa concertos, concursos de bachata e todo tipo de actividades que banalizan o ocorrido neste lugar e son irrespetuosas coa memoria dos presos. Pero dende a Xunta advirten, eles son os que xestionan a illa e non admitirán inxerencias. Falan Matías Rodríguez da Torre, voceiro de Iniciativa Galega pola Memoria, e o director xeral de Cultura, Anxo Lorenzo. Isto pois debería ser un primeiro paso para que realmente pois nos lugares da memoria, especialmente na illa de San Simón, non se pervirtan máis pois todas as actuacións que se están levando a cabo. Isto obrigará a que o xestor, neste caso a Xunta de Galiza, por concesión do Estado, pois, en definitiva o xestor da actividade, pois teña que ter máis respeito pois pola historia da illa. Entón, pois toda persoa que acceda á illa de San Simón pois sexa consciente de que alí houbo pois un campo de concentración e unha prisión que aínda son memoria viva de toda a ría de Vigo e toda Galicia. Las actividades que se tienen que realizar aquí no pueden de ninguna de las maneras humillar, menospreciar a las víctimas. Este es un lugar de memoria. Este es un lugar de recogimiento. Este es un lugar para que hagamos muchos actos recordando a las víctimas, pero también haciendo una apuesta, recordándolas por el futuro democrático de este país. Bueno, eu creo que non hai ningunha actividade que se faga en San Simón que sexa non respetuosa ou que sexa unha actividade que vai en contra de nada nin de ninguén. Por lo tanto, en fin, eu creo que esas son outras cuestións que teñen que ver máis ben co debate político que non coa realidade dos feitos da programación e das actividades que se fan en San Simón ou noutros lugares nos que a Xunta de Galicia ten que ver. Insisto, no caso de San Simón, igual que no de Meirás ou no caso de calquera outro lugar, pero especialmente no caso de San Simón porque, claro, ahora mesmo Meirás non está xestionado pola Xunta de Galicia, está xestionado polo Estado, pero claro, no caso de San Simón sí que está xestionado pola Xunta de Galicia, entón seremos, obviamente, en todos os casos, pues, estaremos moi atentos a esa incoación que é o que determina ou que é o que non determina, e aí actuaremos en defensa das nosas competencias e tamén no que pensamos que debe ser a lógica de espazos, de lugares onde debe primar primeiro o acceso público, é dicir, a participación pública, o acceso de toda a ciudadanía a eses espazos para que poidan coñecer a súa historia e as súas o que significan, e tamén, por suposto, que poidan ser lugares, como é o caso nestes momentos de San Simón. Esperemos que tamén en algún momento pronto Meirás poida ter tamén esa capacidade, lugares onde haxa unha, como digo, programación estable, unha programación de actividades abertas a todo tipo de públicos e que mostren pois esa creatividade e esa diversidade cultural que temos en Galicia nestes momentos. A declaración de lugar de memoria por lei pois debe exixir que o Estado lle exixa a súa vez a Xunta de Galiza o cumprimento da lei neste espazo. Aparte, evidentemente, isto tamén debería obrigar a que o plan de usos que se deba ter da Illa de San Simón e que o Estado tamén que debe exixir a Xunta de Galiza, pois se teña en conta como consideración fundamental que é un espazo, digamos, institucionalizado como lugar da memoria democrática. Las víctimas nunca perdieron la dignidad, nunca. Llegaron a los campos de concentración con la cabeza bien alta. Llegaron a las cárceles con la cabeza bien alta. Llegaron a los paredones de fusilamiento con la cabeza bien alta. ¿Qué es lo que tenemos que hacer con ellos ahora? Devolverle la dignidad institucional. La dignidad institucional que le quitó el franquismo. Pois imos sumar unha voz máis a esta mesa de análise, a da alcaldesa de Redondela, Digna Rivas. Digna, que tal? Moi boas. Moi boas. Que significa para a veciñanza de Redondela este recoñecemento de San Simón como lugar de memoria? Ese anuncio é unha débeda coa memoria de todas as vítimas da ditadura franquista, tanto dos presos, como decías, que pasaron por ese campo de concentración, como coas súas familias e, sobre todo, coas mulleres que axudaron, as nosas madriñas, que tamén hai uns anos fixemos ese ano das madriñas de San Simón. Non creo que esa débeda que se tiña con todos, cos presos, coas familias, con as mulleres e con E que primeiras consecuencias terá? Suporá o fin da celebración deses festivais, concertos de bachata e outras actividades que nada teñen que ver coa memoria, Digna? Eu creo que vai ir unido en moitas cosas, non? De verdad quero dar as grazas ao secretario do Estado, a Fernando Martínez, que me ven aquí, porque xa tiña o compromiso, non? Porque xa se nota que é unha persoa con compromiso, por eso é tan importante non esa declaración. Pero cando estuvo aí e puso o pé na illa de San Simón, aínda se comprometeu moito máis. Nunca vin unha persoa tan emocionada como vin ao secretario do Estado, porque decía que é diferente aí en San Simón, se sinte cando se pon un pé ali, non? Do que ali sucedeu, non? E decía, hai que contalo, hai que difundilo de algún xeito que en este momento non está. É dicir, tú pos un pé na illa de San Simón en este momento e se non cho contan, se non hai un guía como ten que estar, é dicir, que como as que poñemos aquí no Concello de Redondela, unha guía onde conta todo o que sucedeu, tú non sabes o que sucedeu en San Simón. Non falta esas placas, falta esa exposición exterior donde vaya contando o que pasou en cada edificio. Falta todo iso, non? E logo, por suposto, o que desde que se está publicando esa novo ten que realizarse as actividades na illa de San Simón acordes ao que é a memoria democrática. O que non vai acorde non se pode celebrar. Claro, que a Xunta que xestiona neste momento, non, as actividades da illa, eles insisten en que as competencias son súas, que en San Simón deben ter cabida todo tipo de actos non só relacionados coa memoria. Temedes que a súa posición impida dotar a San Simón desa protección que debería ter como lugar de memoria? Vai ser un camiño, eu que sei que vai ser duro e complicado, pero o comezo o máis importante, este inicio, non? Esa proclamación, esa declaración da illa de San Simón e Santo Antón como lugar da memoria democrática. A partir de aí hai que ir dando pasos, e os primeiros pasos é a publicación do BOE, que xa está, e con eso, en este caso, dende Secretaría de Estado de Memoria Democrática, xa van a estar en riba, xa están traballando do minuto 1. Xa estamos en contacto dentro do Concello tamén para todos eses pasos que se van a ir dando. Primeiro temos que facer a nos unha valoración tamén de toda a historia, e decir, vamos a empezar a argumentar todo. E se van a pasar a dar pois todos eses pasos tan importantes para chegar ao final, que vai a costar. En todo ese camiño, en todo ese percorrido que temos que facer e que hai que facer, sigo petando na porta da Xunta de Galicia, que foi o que reclamaba eu tamén outro día na illa de San Simón, que o levo reclamando dende hai meses e desde que casi cheguei en este caso ao Concello de Redondela como alcaldesa, que esa creación outra vez da Fundación Illa de San Simón. Ese sería un xeito tamén de reforzar todas o que son as actividades e todo o que ali sucede. Que a xente sepa que a día de hoxe o Concello de Redondela, non esquecemos que a illa de San Simón está no territorio do Concello de Redondela, está na parroquia de Cesantes. O Concello non ten constancia nunca do que ali sucede, de que actividades hai, de que se vai a facer e a que lle dan permiso. Non temos nunca constancia. Por eso, a Fundación Illa de San Simón, aparte de todo eso, sería para darlle ese contido de actividades, en este caso de divulgación, e de que outros, en este caso asociacións, colectivos, podan formar parte, como era antiguamente, vale? Ata o 2011, que chegou, en este caso, o alcalde popular Javier Das, que foi cando pois extinguiron e deron por rematada esa Fundación Illa de San Simón. E por que esa resistencia a recuperar esa fundación? Porque consideran que co patronato, que tampouco forma parte o Concello de Redondela, que tampouco forma parte o Concello de Redondela, co patronato xa está, en este caso, pois de algún xeito, pois controlada o que se fai na illa de San Simón, cando é totalmente mentira, porque o que está facendo o patronato é só dar esos permisos eu creo que sin criterio ningún, é dicir, todo o que se lle pide permiso, todo se lle está dando, sen uns criterios, pois eso, ni de memoria democrática, nin de divulgación de o que ali sucedeu, nin absolutamente nada, ni patrimonial, nin histórico, nin nada. Solo en este caso, pois esa parte cultural e festiva, que é o que está utilizando a Xunta de Galicia a illa de San Simón. A espera do que aconteza, non sei se manexades un calendario sobre sinalización ou actividades que se poidan programar na illa, agora sí xa como lugar de memoria. Temos os seus compromisos que che decía ao principio do secretario de Estado de sinalizar a illa, dos edificios, de limitar os usos e de empezar a facer todos eses actos que queren entre este ano e o ano que ven de empezar a que a illa de San Simón sexa ese referente xa desa memoria democrática que para o goberno do Estado é importantísima, e así mo fixo saber e así sei que se están traballando dende dese mismo día ao día seguinte, que xa estamos en contacto. O Concello de Redondela leva anos traballando pola recuperación da memoria dos presos de San Simón. Que pouso, alcaldesa, deixou no Concello a represión vivida nesta zona naqueles durísimos anos? Si me permites, destacar primeiro que gracias a loita de tantos e tantos anos dos colectivos e das asociacións se chegou aquí. E quero nomear, por suposto, a Iniciativa Galega pola Memoria e tamén ao Colectivo Republicano de Redondela, entre outros, tamén a Obradoiros de Fernando Monroy, a moitos máis, no? Pero son asociacións e colectivos que levan anos loitando para que se escoite, para que o que sucedeu na illa de San Simón non se esqueza, e levan anos pois, traballando, en este caso, exixindo que se faga xustiza, non? Por eso, o Concello de Redondela, toda a veciñanza de Redondela, está moi unida á illa de San Simón e ao que ali sucedeu, porque non hai un familiar, non hai pois un avó, unha avoa, un bisavó, un bisaboa que non hubiera sufrido de algún xeito as consecuencias de o que ali sucedeu na illa de San Simón, incluída en este caso a miña bisaboa, que tamén teño historia, pero cualquera das persoas, moitas da veciñanza Redondela poden contar moitas das historias que ali sucedeu. Non sei se podemos contar a historia da túa bisaboa. Da miña bisaboa, sí, por suposto. A miña bisaboa era viúva, por segunda vez, tiña en este caso, tres fillos ao seu cargo, vivía sola, pois daquela pois era rosquilleira, se dedicaba ao estraperlo con todo o que eso conlevaba xa, non? Era unha muller brava e loitadora. Pois un curmán pois que estaba perseguido. Pois escapou e se agochou na súa casa na bodega. A casa, por certo, é onde vivo eu neste momento, o sea, nunha casa que ten casi 300 anos, que está restaurada e que para min é a xoia, non? Porque pois ten moito simbolismo, non? Pois en esas bodegas que na baixo, pois aí agochou durante 2 días a este curmán. Cando supo que estaban na súa búsqueda, na súa procura, por medo el a que lle sucedera a el a algo a ela e a seus fillos, marchou. Ela non quería, lle decía que non, que sabía o que lle iba a suceder na cuneta en este caso, da Concheira, non? Donde temos pois nos ese monumento que fixemos dende que eu son alcaldesa tamén. E así sucedeu. Ás poucas horas apareceu fusilado na cuneta da Concheira. Esas son das historias, como moitas, que contamos e que contan aquí os veciños e veciñas de Redondela e de a contorna. De que se deben lembrar. Son conscientes as novas xeracións do que aconteceu aí en Redondela, tamén no resto de Galicia, pero falando de Redondela? É un traballo para mí importantísimo, dende que cheguei, por iso decía, é o que estamos facendo sempre, aínda que non temos competencias, sempre estamos nos colexios, pois, facendo charlas, obras de teatro, as axendas escolares que damos dentro do Concello todos os anos, pois hai 3 anos fixemos con o tema das madriñas de San Simón. De verdad que as caras, cando entreguei aquelas axendas nos colexios, nos de primaria, era espectacular, non? Porque abrían e decían: "Oh, isto me contaba a miña nai, a miña avoa, que está coñecida que era ali veciña", non? Eso que queremos, non? Que non se esquezan, que os máis cativos e cativas sepan o que sucedeu, o que pasou, o que hai anos, non tantos, non, sí, foi no 1936, pero que en calquera momento, por desgracia, podemos volver a sufrir e que non se poden esquecer o que padeceron e o que sufriron pois todos aqueles presos e todos as familias que, por desgracia, pois por esa injustiza, tuvieron que sufrir, ¿no? Ese traballo facemos continuamente, dende, en este caso, normalización lingüística, que quero darlle gracias tamén ao técnico de normalización, estamos sempre divulgando, facendo cousas nos colexios, facendo no concello, facendo charlas, colaborando con resto das asociacións e colectivos para dar pois, que se siga escoitando o que pasou e que non se esqueza, non?, o que ali sucedeu. Pois con esa mensaxe que damos, Digna Rivas, alcaldesa de Redondela, moitísimas grazas por traballar a prol da memoria, grazas tamén por querer compartilo con nos. Unha aperta. No, grazas a vos e humildemente, porque sei que hai moito que temos que facer e que teño que facer e que seguramente aínda me queda moito que facer, pero bueno, pasiño a pasiño, sempre digo, e sempre con ganas, pois aí estamos loitando. Un bico. A declaración de San Simón como lugar de memoria non se entendería sen o traballo de historiadores e investigadores que levan anos rebuscando en arquivos, en atas, en rexistros para armar o puzzle do que foi este centro penitenciario de San Simón. É o caso do historiador Pepe Álvarez, especialista na represión franquista exercida na zona de Pontevedra. San Simón, que en realidade, aínda que lle chaman colonia penitenciaria, foi, polo menos nunha das súas fases, campo de concentración en canto que tivo prisioneiros en distintas situacións, presos gobernativos que non estaban sometidos a ningún tipo de procedimento judicial, presos xa xulgados nunha determinada etapa, outros que estaban á espera de xuizo, estivo en actividade, sí, hasta mediados do ano de 1943. Nos 7 anos que funcionou como centro penitenciario, o perfil dos reclusos que foi pasando por San Simón foi cambiando. Nunha primeira fase, ata o verán do 37, ata alí conducían presos procedentes da zona de Pontevedra e tamén do resto de Galicia. Na primeira fase eran presos políticos fundamentalmente da zona da provincia de Pontevedra, non? Porque diante de que os centros de detención, as prisións tradicionais e os novos centros habilitados non podían albergar a todo tipo de, bueno, a cantidade de presos que se estaban facendo, entón leváronos para ali. Despois chegaron os asturianos, tras a caída da fronte norte. Viñeron tantos de golpe que houbo que colocalos en barracóns portátiles e habilitar unha prisión flotante que chegou desde Bilbao repleta de presos vascos. Moitos foron executados en San Simón. E despois Finalizar a guerra, chegan os que chamamos os vellos, pola idade que tiñan, que eran presos do resto do Estado, da Andalucía, a Mancha fundamentalmente, Aragón tamén, e que os traen aquí porque parece ser que tiveran unha idea de que era un lugar para estas persoas de idade, non que se adaptaba mellor a eles, cousa que estaban totalmente erradas. Os presos de San Simón vivían en condicións durísimas, eran maltratados e humillados polo primeiro responsable da prisión, Fernando Lago Búa, quen coa axuda do médico Francisco Bustelo montou unha rede corrupta no interior da prisión. Chantaxeaban os presos e chegaban a pedirlles grandes sumas de diñeiro, fálase de ata 200.000 pesetas, a cambio dunha liberdade que nunca chegaba. Eso inténtano con varios, fano con varios, e cando fan con José Ramón de Castro, que era un preso que estaba ali, que era de dereitas, fora masón, bueno, era masón, pois a ese home, el tiña determinados contactos, e denúnciano. Entón, o comandante Senac en Vigo empeza unha investigación e vese que tanto Búa como Bustelo lle fixeran firmar. Bueno, hai unha serie aí de cambios, primeiro exigen diñeiro, despois, pero ao final fanlle firmar unha hipoteca dunha cantidade de sobre 200.000 pesetas a cambio da súa liberdade, non? A raíz disto, préndenos os dous, fanlle un consello de guerra, condénanos a morte, fusílanos no Monte do Castro o víspera de Reis, o 5 de xaneiro de 1937. Malia o fusilamento de ambos, as mortes non cesaron en San Simón. Calcúlase que polo menos 517 homes atoparan a morte no penal por mor da fame, a falta de hixiene ou por enfermidade. Algúns foron executados, outros eran sacados de noite en lanchas, metidos en camións e os seus corpos aparecían horas despois tirados nunha gavia ou no fondo da ría. Aínda que hai quen se atreve a negalo, todos eles son os mortos da illa de San Simón. Hai estudosos que o que fan é contabilizar só os que morreron dentro da illa, poden andar sobre 500 e pico. Hai outros que lle engaden os que se quitaban da illa mediante as chamadas sacas, que foron moi famosas, non? E que eran comuns de outros cárceres tamén, paseos, ou os que quitaron tamén da illa para fusilar, porque estaban condenados á morte. Entón aí o número sube bastante máis, a 600 e pico, 700, non? A finais dos anos 80, algúns dos superviventes atrevéronse a contar por primeira vez a súa historia diante dunha cámara. Relataron a súa experiencia no documental Aillados, dirixido por Antonio Caeiro. 80 personas dormían en cada sala. Así que había allí nese edificio solo 600 e pico personas. 600 e pico homens. Tiñamos 38 centímetros de anchura para dormir. 38 centímetros, nada máis. El lío que daba a volta no medio da brigada, aquilo se quedaba sin sitio. E, cando había que salir ao servicio, de noite, pues, a veces pisábanse pernas, a veces pisábanse cabeza, a veces pisábanse de todo. Non é justo, es que non poden explicarlle, non nos poden explicar como se cometeron esos crímenes, porque un crímenes a diestro e siniestro. En nombre de quen se cometeu tanto crimen en este país? Antonio Caeiro, que tal? Moi boas, benvido. Hola, boas tardes. Aqueles testemuños cargados de emoción, cargados de carraxe, cargados sobre todo de verdade, aínda hoxe, máis de 40 anos despois, aínda nos sobrecollen a todos, non? Non sei se era a primeira vez que falaban os presos en primeira persoa diante dunha cámara. Diante da cámara posiblemente, porque aínda moitísimos anos despois seguía sin falarse do tema, ni de San Simón, ni do tema de memoria histórica, ni nada. De feito, nós en ese momento falábamos de memoria oral, de transmisión de coñecementos a través do oral, ¿no? E bueno, claro, cando era a primeira vez que se encontraban cunha persona que lle estaba preguntando, unha persona que era moi xoven en comparación con eles, que estuvera interesando por iso, eles, a ser a primeira vez, tamén, ademais non estar tan mediatizado como está hoxe, que se fala. Tanto empezaba a contar cousas que nunca contara na súa vida, e nós, lóxicamente, escoitalas tamén. Semella que foi case como unha catarse, non, para eles espirse diante da cámara. Sí, bueno, en certo sentido sí, porque moitos tiñan ganas de contar. Non fomos só unha vez, en algunhas casas fomos tres veces, ou así, porque unha das cousas que a min me gustaba era ir a gravar, vale, o que é a primeira vez. Pero despois, cando empezaban a coller confianza e a falar, pois empezaban a salir outras cousas que viñan despois do silencio. Cando che contan unha historia, despois quedan un momento pensativos e volven a empezar a contar a historia de outra forma, pero moito mellor, máis, como xa máis... que saía con máis forza. Sí, porque non hai que esquecer o momento no que se produce todo isto. Apenas pasaran uns anos, non? Ao fin e ao cabo da morte do ditador, acababa de levantarse ese manto de silencio, non?, que pesou durante eses durísimos anos, e eles por fin podían falar con liberdade, non? Ou non? Todo empezaba moi ben. Cando morre, veñen alegrías por parte da xente opositora e tal. Pero sucede algo no medio de toda esta historia, que é o golpe de Estado de 1981. E en ese momento, ten conta que nós empezamos a gravar no 86, 5 anos despois do golpe. Pois despois do golpe as cousas se viñan un pouco hacia atrás. Por exemplo, Reixiño recorda do ano 81, cando foi o golpe de Estado, que a él dixéronlle vamos a salir de Porriño, que era onde vivía, a unha casiña que tiña fora, e notaba como un coche o seguía, incluso por un camiño. Entonces xa dice, non estaba cómodo, incluso algunha persona non nos deixou entrar na súa casa para falar. Sí, porque o que alí se contou, o que se contou nese traballo de investigación, Antonio, son os detalles de como se vivían, non?, nesas prisións franquistas, neses campos de concentración, cunhas condicións de vida terribles, un trato terrorífico e ameazas sempre de que podían ser eles os seguintes, non? Sí, especialmente nos primeiros tempos, que como con Lago Búa, con Bustelo o Teniente Rabioso. Cando o teniente da fuerza lle deu tiro de gracia, el co bastón, abríndolle a boca, lle dice: no, un tirito máis, este un tirito máis, porque aún está vivo, non es que está vivo, dale un tirito máis. Y el pobre asturiano aquel que estaba revolcando en la tierra, agonizando, ¿no?, porque le tiraron mal. Y de los tres que eran en el grupo, el pobre del chico aquel pues se revolcaba en la tierra y él le chuzaba con el paraguas y le decía: muere, muere, rogentío. Cando xuzgaron a Bustelo, o médico, e a Búa, o xefe da prisión, por feitos de prevaricación e de non polas matanzas que houbera, máis ben, senón polos roubos que lle facían ao propio Estado, máis que se sentían máis molestos por esa cuestión. Este era un verdadero traficante de carne humana. Estes homes se dedicaban a poñer en libertad aos presos, anticipándolle que tiñan que dar unha cantidad. Sentimos las palabras de Rafael que le dijo: no te muevas, que tengo orden de detenerte de Felipe Sánchez. Entonces estaba ali co piquete e lle dice Búa: pero Francisco, tú me vas matar a mí. Entonces lle dice o capitán da Guardia Civil, lle dice: yo cumplo con a lei. Cando van a matar a Búa, Búa fai unha carta á súa muller, nunha carta en que enculpa a moitas máis personas. Pero esos, digamos, que acabaron sendo uns cabezas de turco e os mataron e tal, pero xa eles xa fixeran matar a moitas máis personas, porque en aquelas noites de San Simón o máis pequeno ruido, o traqueteo dunha motora chegando polas noites, a que viñan, e despois os ruidos que se sentían nas propias brigadas, de movimento de xente, tal e cual, pois iso metía moito medo. Non solo en San Simón, porque cando iban a xuicio, Reixiño o conta con pelos e señales nun momento do documental, pois conta como unha xente viñera a Pontevedra e al final non pasou nada, pero se le pusieron as cositas en el cuello de unha forma alarmante. Cando saliron, que se levantaron, e xa pediron 30 anos, tal, tal. Eu recordo que cando empezaron por 6 años un día, 12 anos un día, 21 anos, y la pena de, éramos os seis primeiros, y la pena de, en ese y la pena de, bueno, que? Eu non estou morto os demais porque Dios deunos así un. Y la pena de 30 años, empezamos a xorar, sabes? A miña familia que estaba ali, empezaron a xorar todos de alegría. Coño. Cache la máis salada. Contan tamén que tiñan que dormir amoreados, que a alimentación era penosa, as condicións de hixiene tamén, e claro, existían moitas enfermidades, moitos non conseguiron sair con vida dali. Sí, as mortes especialmente cando xa no 38, aí, 39, están vindo xente maior, que en estes momentos é máis xoven que eu, xente de 60 anos, pero os 60 anos daquela época, que non son os 60 anos de hoxe, nin os 70 de hoxe. Xente que, ademais, viña derrotada, totalmente desencaixada por a feito que tiñan de que encontraban un novo país e de repente ese país desfíxose debaixo deles. Non? Os de aquí, os de Galicia, aínda tiñan a familia cerca e máis ou menos sempre podían ter comida, arreglos de roupa, se tiñan necesidade dunha manta, tal. E eles que viñan de fora encontráronse, sí, con unha solidaridade das xentes da zona do Morrazo, a xente de Redondela e tal, que os axudou en todo momento a toda esta xente. Pero, sin duda, era moita cantidad de xente e as mortes eran moitas, moitas. Estamos falando de uns 500 mortos que pudo haber ali, solo por a cuestión de alimenticia, do trato e da climatoloxía. E despois estaban as sacas, non? Sí. Nos diarios de Valentín, no diario de Bienvenido, móstranse varias sacas de xente que hasta fai pouco aínda non descubriron si os nomes, pero non onde estaban. Hubo varios desenterramentos por a zona de Pontevedra e tal, buscándoos e, bueno, a estas alturas, e sendo dentro dun cementerio como eran algúns, non apareceron nin facendo prospeccións para buscar. Ademais das entrevistas, tamén tivechedes ocasión, non, de entrar en San Simón. Pasaron xa moitos anos e aquilo cambiou moito, non? Non sei se daquela quedaba aínda rastro do que foran aquelas condicións de vida nos seus muros, nas celas, conservaban aínda o rastro daqueles anos de terror? Sí, de feito na illa aínda había zonas, por exemplo, na illa de San Antón, que é a illa pequena, e que é o único que guarda un edificio máis parecido aos que estaban en ese momento, pois ali nos sótanos había aínda papéis de cando era Lazareto, San Simón, o sea, do 20 e tantos para atrás. Hai quen me conta que incluso eles entraron moito antes que eu en San Simón e que había papeles de cando fora cárcel, pero isto non o vin. Eu vin os papeles outros. Pero sí, ten en conta de que no ano 86, 87, que es cando nós estábamos por ali, a illa estaba abandonada en sí en cuanto aos edificios e tal. A illa sempre estuvo vixiada, porque antes a illa pertenecía a zona desta de pesca. Pero do Ministerio madrileño. O sea, madrileño do Estado, que pasou a Xunta, ¿no? Entonces, digamos que en aquel momento as condicións que veías, que escoitabas deles e o estado da illa concordaban. Cando entramos no 86, pois veías un espacio, e incluso coa súa maleza entrando nas casas, entrando nos edificios, todos, que dá unha sensación de ruína, de que daba hasta medo, sin que houbera un fascismo ao rededor, xa, pero sentíaste como moi, digamos, apartado do mundo. Ahora, chega Fraga ao poder, chama aí a César Portela e hazme aquí un complexo turístico. E acabamos con este tema de la memoria. Así vemos que os sitios que empezan a reconstruir, que cambiar todos, e, por exemplo, o hotel non sei que, residencia Estela Maris, uns nombres que, vamos, que escapan a realidade do que foi. Que supón declarar agora ese lugar como lugar de memoria, Antonio? Por que é importante? Que se declare como lugar de memoria é lógico que teña que ser así. Pero hoxe en día a mí non me dice o que me dicía en outro momento. Desde aquel documental de San Simón, Antonio Cairo non deixou de traballar a prol da recuperación da memoria xa desde o ano 2007 a través da Asociación Faiado da Memoria, non?, que se encarga, Antonio, de recoller todo tipo de material audiovisual, non?, de historias relacionadas coa represión, non?, en toda a zona de Vilagarcía, tamén no resto de Galicia, non? O Faiado da Memoria é moito máis amplio que un simple asociación da memoria. Empezar recollendo material fotográfico, audiovisual, sonoro e documental de Vilagarcía e diversos pobos ao rededor. Crea unha serie de páxinas web cando as páxinas web aínda non teñen a forza que tuveron bastante despois, pero necesitábamos un espacio, xa que non o tiñamos físico, que hoxe sí, por menos un espacio virtual, que eso foi internet, que é onde hoxe se mostra a maior parte dos traballos. Lógicamente empezamos a facer gravacións da xente, da vida vivida, especialmente en relación á Guerra Civil. E con iso vamos facendo unha serie de arquivos que, por exemplo, serviron para que a primeira fosa que se abriu en Galicia coa colaboración do Estado Central, Xunta e Universidade, que se fixo en Vilagarcía, ese material que se gravara case 20 anos antes, nos serviron para facer un traballo que se chamou Removendo a Terra, que era en base a quenes buscaban esta xente no cementerio e quenes eran os que buscaban. Non só porque hoxe, como no traballo de Lola, o que nos interesaba era o feito de a continuación da memoria, porque a memoria se sostén porque hai unhas persoas que están contando continuamente ou estuveron contando, e nós o que fixemos é suplir a esas persoas que xa foron morrendo co paso do tempo e suplimos contándola nós, pero na voz delas. O sea, gravalas e entonces hoxe sacalas a luz. Agora, vamos a piques eso de presentar ese documental centrado na figura de Lola Blanco e a súa familia. Que outros proxectos temos en mente, Antonio? Pois acabar outro. É que eu empezo un e podo tardar anos en acabalo, eh? Temos un traballo que está por unha parte baseada no libro Seique de Arins, Susana Arins, daqui, que é de Vilagarcía, e esa historia é a que me falta por rematar. Bueno, pois nada, seguiremos atentos a ver como remata esa historia. Pois nada, Antonio Cairo, moitísimas grazas polo teu traballo, moitas grazas tamén por querer compartilo aquí con nós. Unha aperta. Gracias a vos por difundilo. Grazas, Antonio. A ferida aberta no 36. Entre os 5.600 presos que se calcula estiveron internos en San Simón, había xornaleiros, mariñeiros, gandeiros, mineiros, xastres, cociñeiros mestres e ata un futbolista, pero tamén figuras destacadas das nosas letras, como o xornalista de Ribeira Manuel Lustres Rivas. Collérono a comezos de agosto ao regresar da redacción do Faro de Vigo. Lustres foi detido cando estalla a guerra, sin que o esperara. E, bueno, para Lustres, a pesar de que a súa dona pois xa tuvera el problemas, pois tratou de convencelo de que se fora para Ribeira, porque ali pois, bueno, podía ser máis protegido polas súas coñecidos os seus coñecidos en Ribeira, pois non o quiso facer, non? Entonces, bueno, el foi cesado a principios de agosto do Faro de Vigo, donde era redactor xefe, e foi detido na súa casa, non? Posteriormente, bueno, pois foi levado, pois por exemplo, pois estuvo na prisión de Vigo, estuvo tamén na illa de San Simón, e, bueno, desgraciadamente, pois apareceu morto pois un 10 de novembro do ano 36 na playa de Redondela en concreto, non? 3 días despois aparece asasinado en Pontevedra o tipógrafo e impresor Ramiro Paz Carvajal, presidente da Agrupación Socialista Pontevedresa, impulsor do Estatuto do 36 e presidente do Comité Provincial da Fronte Popular. Paz Carvajal traballaba ademais como delegado técnico administrativo no Gran Hospital de Pontevedra e dirixía ademais varios xornais de corte socialista sindical. Foi detido o día 20 de xullo do 36 acusado dun delito de traizón. Permaneceu recluído case 2 meses no hospital ata o seu traslado á escola normal que facía ás veces de prisión. Dalí levárono a San Simón. Pero os 8 días da súa chegada a San Simón xúlgano e conténano a morte canda outros 9 procesados, entre eles Víctor Casas. Pouco antes de ser asasinado, Casas envía unha carta ao dirixente galeguista Manuel Gómez Román. É triste e doroso morrer estúpidamente sen motivo ningún. E sobre todo cando se olla perto o triunfo da nosa causa por virtude do aplastamento do movimento criminal que ensanguentou a España e no que a Galicia tocoulle o papel de mártir. Pídolle a vosté a todos que neste intre do triunfo e da liquidación do sucedido non esquezan os culpables. Confío en que seguirán traballando pola terra, encamiñando a xa polos vieiros da súa liberación definitiva. Reorganicen o partido, o noso glorioso partido, e xa claramente, pois non pode haber dúbida para ninguén con un matiz netamente esquerdista dentro das esencias vivas da personalidade. O día 12 de novembro do 36, todos son fusilados na estrada de Campañó. Ese mesmo outono deteñen en Cangas o poeta e xornalista Xoán Carballeira, militante do Partido Galeguista, alcalde de Bueu e impulsor do referendo do 36. Foi destituído do cargo o martes 22 de xullo despois de ordenar o requise de armas e o seu envío en camións a Pontevedra para defender o goberno civil. O día 20 ou 21 está por aquí, fai un acta dimitindo de alcalde e entregándolle ao o que é su delegado de pesca, que é Gonzalo Torrente, o pai de Torrente Ballester do escritor. Entonces, porque veñen os de Marinsas, entran aquí un oficial de Marín con varios mariñeiros de Marín e obligan a dimitir, el firma un acta de entrega ao poder e entonces se vai para a súa casa. Nos dá a impresión de que se ocultou durante un certo tempo, hai quen dice que foi na zona de Vilalonga, que tiñan un familiar por alá, pero logo intenta volver a traballar, porque claro, tiña a súa familia que tiña que darlle de comer, a súa nai, as súas irmás. En setembro foi arrestado. El estaba convencido de que nada lle ia pasar porque nada fixera e negouse a escoitar aqueles que lle aconsellaban escapar. Pero pronto relaciónano cun acto de sabotaxe na ponte de Beirises e condénano a morte canda outras 15 persoas. O 17 de setembro de 1936, Xosé Francisco Gómez de la Cueva é encarcerado na Escola Normal de Maxisterio de Pontevedra por un delito de rebelión á espera da celebración do Consello de Guerra. Fallamos. Que debemos condenar y condenamos al procesado José Gómez de la Cueva a la pena de muerte y a los demás procesados a la pena de reclusión perpetua. Sabemos que a nai de Carballeira foi a Burgos a falar con Franco a pedirlle un indulto e estas cousas sempre acababan mal. Cando chegaba o indulto xa estaba fusilado, non? Entón conmutan a pena de morte a unha parte deles, pero Carballeira e outros tres máis compañeiros quedan coa pena de morte. 4 meses permaneceu Carballeira confinado na illa de San Simón. Cada día anotaba os seus pensamentos e o horror da reclusión nun diario que recuperaron os seus amigos o día do seu fusilamento e que foi destruído tempo despois. Cando o levan a fusilar, o entregan a un veciño de Bueu que trae as cousas para aquí, entreganlle a súa moza, Lola, probablemente por medo a que eso delatara, que pudera meterse con ela, pois ese diario acaba desaparecendo. Únicamente conservou unha fotografía de Lola, onde por atrás se despide de Carballeira, se despide de Lola 1h15 antes de ser fusilado. Lolita Lolucha. Conserva esta foto donde escribo cuando falta 1h15 para morir, a las 4:45. Morimos a las 7, cuando tú despiertes y pienses en mí seguramente. Cueva. O xornalista de Bueu foi fusilado o 17 de abril de 1937. En Vilagarcía, os fascistas deteñen no 36 o abogado, escritor e colaborador do diario vespertino La Noche, Luis Bouza Brey. El era un político que estaba no Partido Galeguista, que formaba parte do Fronte Popular, e daquela iso era máis que suficiente para ir a por el. Acusábano dun delito de rebelión e recluírono en San Simón. E cercáronme as ondas que grandes son. Postos a 4, o patio aferrollado, arenga e asco. Non medo, non. Asco e crembas e engullo, do falar da besta variolado. Morte pro que se mova e se revolte, que xa vestida morte va estar. Como é posible? Ai, Deus, que home escole os cans da garda para darlle almo de ratas arrabeadas. Que vergoña se sinte pola cativeza do enemigo. Era mellor pra súa hombría o seu creto e credo, serse mellor que vencedor vencido. Ai, que mesquiñas elas son, agora as ondas de San Simón. San Simón, 1936. Durante os 5 meses que permaneceu internado alí, intercambiaba cartas coa súa familia. Queridísimo hijiño, el frío es muy grande. Di si necesitas algo más de abrigo o en la cama alguna manta más y te la mando. Le pido a Dios, y pídele tú también, te saque pronto de ahí, pues tú no eres malo, y nos atenderá, y pronto nos veremos todos juntos y tranquilos en lo que cabe. Ten paciencia, hijiño, que luego vendrás, y Dios nos recompensará todas estas penas. Recibe muchísimos besos de tu madre y saludos a los que vi el otro día. Despois de moitas xestións, o seu irmán Fermín, que era abogado, conseguiu sacalo, pero a súa vida xa non sería a mesma, como explica o seu neto Gonzalo. Cando por fin o liberaron, o seu irmán Fermín, que era xuiz na Estrada, foi persoalmente a prisión a sacalo, porque tamén sabía o que había cos que liberaban, entre comillas. Ademais, era un terror psicolóxico constante, porque ti sabías que en calquera momento che podían sacar para matar. Con todas as dificultades intentou vivir nun mundo que non era o seu. A San Simón foi parar tamén o lingüista Aníbal Otero, natural de Ribeira de Piquín, de estrana apariencia, discreto e pouco falador. Otero foi arrestado en Portugal tras interceptar uns apuntamentos de fonética que consideraron sospeitosos as forzas de seguridade lusas. Estaban convencidos de que estaban ante unha espía do exército republicano e que aqueles papeis agochaban mensaxes en clave cos que combater o avance dos fascistas. En realidade, Aníbal Otero estaba tomando notas para a elaboración do Atlas Lingüístico da Península Ibérica que dirixía Navarro Tomás. O 5 de agosto de 1936, Aníbal Otero é entregado ás autoridades españolas. Aínda que negou en todo momento as acusacións que pesaban contra el, Otero foi condenado a morte un 5 de marzo de 1937 e encarcerado en Tui. Leváronme e trouxéronme á cadeia, pero aquela imaxe non tivo continuación. Quedei truncado nela, sin principio nin fin, roto por primeira vez e aberto ás rupturas futuras. Un cor de leite matizaba tenramente todo. Hoxe mesmo vexo aquela imaxe como dun ser irrecoñecible nun mundo de misterio que solo un halo de sí deixaba ver. Pois non teño continuación bastante para explicala, e que a paisaxe superpúñase sobre a trama de sensación de morte que esvaída dos cadáveres frotaba no ar. Aníbal Otero, 4 de febreiro de 1939. Atormentado pola idea de ser asasinado, pensou incluso en sacarse a vida. Estaba seguro de que nada nin ninguén podería axudalo, pero equivocouse. Persoeiros e institucións destacadas como Menéndez Pidal, o alcalde galeguista de Mos Segundo Pampillón, a Universidade de Lisboa para que traballaba ou o Coengo de Santiago Jesús Carro García interviñeron no seu caso, este último a instancias do doutor Darío Álvarez Limeses, compañeiro de cadea de Otero en Tui e fusilado en outubro do 36. Darío soubo que a clave era esas apuntamentos en alfabeto fonético que os carceleiros, as autoridades, pensaron que se trataba de unha lingua crítica, secreta e tal. E entón, gracias a información de Darío Álvarez Limeses, salvou a vida. Aínda que o filólogo descoñecía, a sorte estaba do seu lado. Conseguiu que lle conmutaran a pena capital pola cadea perpetua e durante 5 anos estivo preso en Tui, San Simón, Figueirido e Burgos. Tras varias revisións do caso, Otero conseguiría a liberdade condicional en maio do 41 e a definitiva en agosto do 42. Fora agardáballe unha Galicia masacrada polo azoute franquista. Hai pouco soubemos que tamén o pai do catedrático de literatura galega Xesús Alonso Montero estivo interno en San Simón. Meu pai, que era un home casi analfabeto, era un home traballador do campo, etc., con moitas virtudes nese sentido, pero era un home de pensamento tradicional. Pero estuvo preso, porque resulta que na taberna de meu pai, onde eu nacín, que se chamaba El Recreo, na rúa Urzaiz, á noitiña ou á tardiña, a cúpula do Partido Socialista en Vigo, empezando polo alcalde don Emilio Martínez Garrido, a cúpula que foi fusilada en Pereiró o 20 de agosto, todos eles, a cúpula tomaba o vaso alí e tomaba unhas tapas, e entón un dos que tomaba coa cúpula, que era o secretario da Casa del Pueblo, decíase del pueblo, non do pobo, era un tal Brunet. E o Brunet o que lles pida a meus pais que o deixen quedar alí. E alguén delatou esa cousa. E un bo día apareceu a policía, a falanxe e tal, e collen a meu pai. Estuvo primeiro na prisión de aquí, logo levaron a San Simón, está de agosto a mediados de maio. Recordo o día que cunha especie de cesta no que traería a súa pouca roupa interior e algunha cousa, algún enser, vexo chegar a meu pai que regresa de San Simón. Isto é xa o ano 37. Viviu unha experiencia para el extraña e moi dolorosa, moi dolorosa. Non a esperaba. O Outra das persoas presas en San Simón foi o pai de Queta Molas, presidenta da Asociación de Memoria Histórica de Marín, que acaba de ser galardoada aínda co premio Galiza Mártir que outorga a Fundación Alexandre Bóveda. Un merecidísimo recoñecemento para unha muller que leva anos loitando pola preservación da memoria. Enriqueta Otero, Queta Molas, que tal? Benvida. E moitos parabéns. Moitas grazas. Dígame, que se sinta recibir un premio con tanta significación, ademais, como este? Bueno, a verdade é que impón un pouco, porque un non se sente merecente, entendes? E xa levo tantos anos, xa forma casi parte da miña vida habitual, e ese premio sempre me pareceu algo para persoas con moita trascendencia. E logo é un pouco así abrumador. Vostede leva 25 anos, creo, traballando en favor da reconstrucción da memoria, primeiro na Mesa pola Recuperación da Memoria Histórica, desde 2007 a través da Asociación da Memoria Histórica de Marín. Unha implicación que, polo que ten contado, nace do drama vivido polo seu pai, non? Por Eduardo Otero Molas, militante socialista detido e encarcerado no 36. Pois sí, nace un pouco diso, aínda que polo seu carácter e pola súa traxectoria na vida non trascendía ese drama, solamente en momentos especiais. Porque el tiña unha forma de ser de unha persoa con un humor especial, pero os rapaces andamos polo medio e enterámonos de casi todo. Claro. E por que foran a por el, Queta? De que o acusaron? Bueno, el era xa militante desde xoven, de 20 e tantos anos, debía ter 19 ou 20 anos cando empezou a militar no Partido Socialista. Xa era suficiente para, entendes, para que foran a por ti, porque iban a por los que foran participantes da Fronte Popular, e polos presidentes de sindicatos, o sea que non era nada raro que por esa militancia, entende, que fora un dos escollidos. Condenárono, creo, a cadena perpetua con 28 anos ingresou en prisión, non? Nun primeiro momento levárono a Pontevedra e despois a San Simón, non? Aquí os de Marín viñanos a buscar a casa, normalmente, pois a Garda Civil ou elementos non sei se eran aínda algúns carabineros dos que quedaban. Entón, pois a primeira declaración en Marín facíase sempre no polígono Janer. Xa estaban os militares organizados e ali era donde había que facer a primeira comparación, a primeira declaración, especie de entrevista ou declaración. E de aí xa o mandaron para a Normal de Pontevedra. A Normal de Pontevedra, ali encontrouse xa co resto de compañeiros, ali estuveron uns cantos meses ata que habilitaron logo xa na illa de San Simón, no Lazareto, que como por aquí para falar da illa de San Simón sempre dicían o Lazareto. Sí. E canto tempo estaría retido en San Simón? Pois estivo desde o ano 36 ata o 41, que de aí trasladarono a Figueirido, ata o 44. A medida que foi vostede medrando, non sei se en algunha ocasión lle contou as condicións nas que vivían os presos de San Simón ou o trato que recibían por parte das autoridades ou daquel temeroso padre Nieto. Non sei se lle ten contado algo. Sí. Unha das anécdotas que máis lle oín contar pois foi o que ocorreu o día de San Simón, cando o padre Nieto quixo facer aquela festa, unha festa de tipo religioso, máis ben, inda que despois lle puxeron un menú extraordinario. Aquela festa pois incluía comunión e confesión. A maioría da xente que estaba ali pois eran xente incluso de outras religións, porque de Marín había moitos evangélicos. E despois estaban os Poza, que se declaraban oficialmente ateos. Entón, cando os mandaron poñer na fila para ir a comulgar, para que se foran xa poñendo todos en ringleiras, pois houbo uns cantos, entre eles os amigos deles de Marín evangélicos, que tamén deron un paso adiante para dicir que non podían porque as súas conviccións, as súas ideas religiosas, pois lle impedían. Facer iso para eles, non? Entón, meu pai dicíalle por detrás, porque eran moi amigos, pero para que te vas a expoñer, que che importa? Porque para meu pai enfrentarse despois de outras pasos que tiveron que dar por culpa dun cura, poñerse aí para que llos puxera xa o paredón, parecía que non era suficiente. Viviu nunhas condicións, supoño que moi penosas ali dentro, non? Moi penosas porque casi non tiñan espacio para moverse. Eso tamén a veces contaron os poucos que quedaron vivos para contalo, todos coincidían no mesmo, que estaban tan xuntos que cando un se quería mover, tiñase que mover o resto. El tamén é dos peollos, é da comida, sempre, miña nai recordaba sempre, non? É que claro, teu pai que está moi delicado do estómago, porque dixo do lazareto, o sea que todo sempre, a palabra lazareto eu para mí non foi nada, cando veu a democracia non foi nada novo. Xa. E ademais de perder a liberdade, perdeu tamén o seu traballo de funcionario no Concello, non? Claro, inda que el pois tiña oficio de zapateiro, de músico, o principal era o de funcionario, era o importante. E iso saleu xa con esa condea, xa non pudo exercer máis. Nunca foi rehabilitado no cargo. Pois mira, como el era novo, aínda lle dou tempo cando no ano 66, 67 se promulgou unha orde que tivo que non podía haber persoas que por cuestións políticas hubieran perdido o seu traballo, que non puderan exercer. El aínda puido entrar. Estivo 2 anos, porque xa tiña 60, 63 anos aproximadamente. E durante todos eses anos, despois de recuperar a liberdade, puido facer unha vida normal ou sentiuse controlado, vixiado? Non sei como foi o trato recibido por parte das autoridades franquistas. Mira, controlado e vixiado, sí. Pero el era un home que tiña moita xente arredor del, porque unha das cousas que montou pois foi un pequeno bar, unha taberna. E ali había todos os días que unha especie de faladoiros, non sabes? En ese faladoiros había xente moi humilde, pero tamén había xente que estaba en boa posición, pero que aínda seguían sendo republicanos. Xa, el nos faladoiros falaba, pero con vostedes na casa falaba do tema ou era un tema tabú? Tabú non era, pero non eran as mesmas cousas. Recordo que veu a cear, había algún que ainda estaba solteiro, que estuvera con el tamén preso, e logo, ao final, pois, contaban entre os dous, entendes? Pois cousas de cando estiveron ali, do que lle pasara, porque algúns deles tamén eran de outros partidos, do Partido Comunista, pois había algún que despois aínda nos anos 50 aínda houbo unha redada, aínda tiveron que volver ao cárcere cando xa viñeran de volta. E logo pois depende un pouco do que vivira cada quen na súa propia casa, porque todo isto era bastante, había que levalo con moita discreción polos problemas que che podía. Date conta que eu aínda recordo que en esa taberna viña entrar algún policía dos de Marín que coñecíamos todos, cando viña un personaxe así de moita categoría, sobre todo a Escola Naval, que é a donde máis viña, non? Pois e logo uns cantos dos que estiveran no lazareto, sobre todo, ou nos cárceres, que pasaban por ali, dicen: "Molas, mañana ya sabes, en comisaría". E había 10 ou 12 que estaban ali en comisaría, mellor tiñan que estar ali unhas cantas horas mentre estaba o personaxe en Marín, e falando entre eles. Esa era a rutina, non? Meu pai foi dúas veces na camioneta para fora da illa, entendes? Que ayer, claro, primeiro tiñanos que vir a buscar, despois iba no barco, esperaba unha camioneta, e dali viña de volta alguén, depende. El foi dúas veces, e dúas veces veu de volta, porque dixeron: "Non hai máis, non caben máis, cierren". E os que non cabían viñeron de volta para a illa. E os que non cabían salvábanse, non? Sí, por milagre ou polo que fora, entendes? Por casualidade, polo azar. Polo azar. El vería morrer moitos compañeiros, supoño, non? Sí, moitas. Por iso eu, o oír os nomes daqueles compañeiros, oílo tantas veces, el sempre se ocupou, xa foi el o que facía esa memoria entre eles, pero ao faltar el, E outros, porque a maioría desa xente foi morrendo nos anos 80 e 90. Hubo todo un silencio como se non pasara nada. E claro, no meu caso, como oíra tantas cousas, foi o que me animou. Sí. E aí foi onde empezou vostede a implicarse máis e máis, non? Sí. Pois que importante agora ese traballo, Queta, que importante. Bueno, pois algo se vai facendo. O lazareto onde estivo seu pai recluído vai ser declarado dentro de moi pouco lugar da memoria. Non sei que lle parece a vostede este recoñecemento e que cree que debería supoñer para este lugar. Pois para este lugar debería ser un respeto e que quedara tamén. No ano 2006, no ano da memoria, fixérase unha exposición e uns traballos con moitas fotos. Había un dos edificios que bueno, xa casi todo está que non se parece moito ao lazareto que había no 36, non? Pero había moito, sobre todo, documentacións, fotos que están en mal estado neste momento, non están ben guardados. Entonces, recuperar un pouco todo ese material, que quedara como unha especie de museo, como hai noutros países, e logo pois, hai uns tipos de actos de tipo cultural, de tipo de respeto, non para facer aí os xogos como querían facer dos condites, de cousas, ou concertos así moi Eu penso que son non é para estes lugares, temos exemplos no resto de Europa. Pois Enriqueta Otero, que tamuelas, moitas grazas por atenderme, moitísimas grazas polo seu traballo e insisto nos parabéns por ese maravilloso premio Galiza Mártir que xa pode lucir con orgullo. Así, grazas. Foi un placer falar con vostede. Bueno, pois igualmente, que haxa xente nova que queirades tamén deixar aí transcrito. Un bico, veña. Hasta outro día. Até outro día, hasta logo. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. A situación dos presos de San Simón chega a gran pantalla da man de Miguel Ángel Delgado. A súa longa metraxe San Simón vais estrear dentro de nada no Festival de San Sebastián. Trouxéronos á illa na madrugada do día 15. A pequena motora que nos levaba cruzou o río en silencio. O medo torturábanos a todos. Miguel, que tal? Moi boas. Hola, boa tarde. E antes de nada, parabéns. Como estás a poucos días da estrea? Pues contento, la verdad, muy, muy contento por tener ya la oportunidad de compartir el fruto de todos estos años de trabajo y también de colaboraciones, de poder compartir con tanta gente que ha participado en la película un poco el resultado y también, sobre todo, pues recuperar la memoria nuevamente, ¿no? En la forma de, en este caso, de película. Claro, desde o punto de vista artístico imagino que será unha pasada ir a San Sebastián, pero tamén desde o punto de vista da memoria, supoño que será tamén unha responsabilidade, non?, de cara a todas esas familiares de víctimas que estiveron aí en San Simón, non? Sin duda, es una responsabilidad, pero también a la vez es una oportunidad de relacionarse con la memoria, de encontrar las formas, los formatos y también nuevamente de rememorar de una forma conjunta. Hemos compartido y hablado a lo largo de estos años en muchas ocasiones. Claro. Y abordado, ¿no?, un poco sensibilidades, lugares de relación con la isla, con esa memoria en el seno de las familias. Entonces, efectivamente, es un momento para mí feliz. Claro, falamos dunha película que froito, como dis, dun traballo de moitos anos atrás, non? Creo que comezaches hai 4 anos, non?, a perfilar este proxecto. Un poquito más, llevamos ¿sí? casi 5 años ya con esto. Efectivamente, primero nos pilló la pandemia en el comienzo del planteamiento de todo el proyecto y eso generó algo de retraso. Claro. Y a la vez también nos reorientó hacia la forma que tiene actualmente la película. ¿Por qué decidiches involucrarte en un proxecto así e por que apostaches pola ficción, polo branco e negro e non polo documental? Decidí involucrarme casi de alguna forma, por una experiencia sobrevenida. Yo no venía investigando específicamente la isla de San Simón o su historia, si estaba investigando para un proyecto artístico en el que estaba desarrollando sobre islas cárcel, sobre lugares de encierro y represión, y en ese contexto de trabajo, de lectura, de investigación, pues fue cuando descubrí la historia de la isla de la mano de mi amigo y compañero en la productora, que es un artista de Vigo, Nicolás Combarro, y a partir de ahí ya fue investigar e ir entrando más en la historia de la isla y también sorprendido un poco de la brutalidad de su historia y también de cuántos espacios quedaban aún por contar, por narrar, ¿no? Por descubrir. Y decía, ¿y por qué ficción en un documental, Miguel? Sí, pues por un lado, de las primeras personas también a las que me dirigí cuando comencé con el proyecto fueron algunos investigadores. Y uno de ellos fue Antonio Caeiro, que ya había hecho previamente, ¿no? Junto con primero, bueno, un documental y luego un libro, ¿no? Junto con Clara Elsa y Juan Antonio González. Sí, Hallados. Y Hallados, correcto. Entonces ya había de alguna forma un documental en el que los propios presos contaban su propia experiencia. Entonces, bueno, eso me hizo replantear el proyecto, en dónde o desde dónde trabajar. Y para mí la ficción pues daba pie un poco a reflexionar también sobre la memoria, ¿no? Sobre ese lugar que de alguna forma tenía enfrente de mí, lo recuerdo perfectamente aquel día en la playa de Cesantes, y que a la vez se ofrecía, pero también guardaba muchos lugares aún recónditos que no estaban, no eran tan evidentes, ¿no? Y me pareció que la ficción nos daba pie a rememorar, a volver a contar la historia de San Simón desde otro lugar, ¿no? Non sei, despois de entrar en contacto coa illa, cas historias persoais, que foi o que máis che impactou, o que máis che sobrepasou e que aparecerá refletido na película? Pues bueno, una de las cosas que ya hemos comentado en alguna ocasión y que es el hecho de que un lugar tan hermoso, ¿no? Con una tradición tan larga, con un lugar en la cultura galega, ¿no? En la literatura, y el hecho de que ese espacio tan maravilloso que es San Simón fuera convertido en un lugar de represión y de muerte para tantísimas personas, ¿no? El hecho de invertir como todos sus valores y convertirlo en un centro de represión y muerte es algo que me impactó, ¿no? Esa contradicción entre la belleza de una isla, pero que no es solo su belleza evidente de isla, ¿no? Su espacio geográfico o físico, sino también su belleza en términos también de los cantos, en la poesía, en la... Convertir todo eso en un lugar, invertir todo y convertirlo en un lugar de muerte es algo que me impactó mucho, ¿no? Y luego ya saber el destino concreto de tantas personas cuando pude ir investigando es lo que me empujó a querer profundizar más en la historia. Trátase dunha rodaxe moi especial en moitos aspectos, non? Pero que ademais parte dos actores que interveñen son familiares de presos, non? Por qué? Sí, ha habido muchas personas que, tanto en el elenco más protagonista de la película, a pesar que es una película coral, a mí me gusta decir que es un protagonista colectivo, porque para mí es la historia de la isla y el conjunto de presos y familiares y mujeres que tenían que llegar hasta San Simón, son para mí el protagonista real de la historia de San Simón. Pero sí, desde algunos de los actores que tienen un protagonismo mayor hasta personas que han ayudado como figurantes en las formaciones de presos han tenido relación directa con las familias, con presos que estuvieron allí. Y eran los propios, en algunos casos durante el casting, pues las propias personas que se presentaban al casting nos contaban historias familiares y ellos pues nos decían que le hacía ilusión participar o que era una forma también de poder entrar en contacto, ¿no? Con la isla y con la historia y volver a traer la historia de sus familiares pues nuevamente a día de hoy, ¿no? Y todo este bagaje pues lo trajimos a la película y estuvimos trabajando con ello también, insertándolo o al menos dialogando para traer situaciones concretas o inspirándonos en situaciones moi específicas. Claro que durante anos unha lousa de silencio demasiado pesada, non? Se posou sobre este tipo de historias, de forma que moitas familias evitaba falar deste asunto. Non sei se isto tamén supón unha liberación quizáis para eles, non? Sí, no me atrevería a hablar por todos ellos y ellas, pero creo que sí ha sido... que sí ha habido un espacio de diálogo rico, bonito Y de alguna forma sí que hemos recuperado pues un espacio para hablar, ¿no? Para poner en voz alta tanto dolor o tantas situaciones concretas que se han vivido, ¿no? Y luego, por otro lado, es cierto que, claro, ese silencio, esa losa de silencio, pues viene de la mano o tiene la piel del miedo también, ¿no? Se habló tanto y quisieron proteger tanto a familiares, a nuevas generaciones del horror que se había vivido, que efectivamente fue unha losa para años, para generaciones. Non sei, técnicamente e tamén desde o punto de vista do guión, que foi o máis complicado na rodaxe desta película? Pues una de las cosas, bueno, desde un punto de vista técnico, es el hecho de abordar 7 años en apenas 1 hora y media e intentar que, digamos, que ese relato tenga una continuidad que nos permita, ¿no?, avanzar y vivir esos 7 años en esa hora y media, ¿no? Y desde un punto de vista más emocional, para mí era encontrar ese lugar complejo, sutil, en el sentido de rico, que creo que fue San Simón, ¿no? Con situaciones muy diversas, conviviendo a la vez, con gente que casi podía ver su casa o desde la isla y gente que había venido desde pues, el otro extremo del territorio español y en lugares y circunstancias muy diversas. Y creo que intentar no aplanar eso, intentar hacer que se reflejara un poco esa riqueza de matices, pues que creo que nos ayuda también a leer la historia de una forma, ¿no?, más rica, más compleja, pues creo que ese fue uno de los mayores retos. Este traballo ve a luz nun momento no que o goberno acaba de dar o primeiro paso, non, para declarar San Simón lugar de memoria. Como cineasta, como investigador, por que é importante este paso, Miguel? Bueno, por un lado, obviamente estamos muy contentos con que haya confluido de esta forma, ¿no?, el final de la película y la declaración, ¿no?, o el comienzo de este expediente de declaración de San Simón como lugar de memoria. Y por otro lado también estamos muy contentos por el trabajo que todo el movimiento memorialista en su conjunto viene haciendo, ¿no?, para reconocer un lugar que de alguna forma también aporte, bueno, una justicia y consuelo a tantas familias, ¿no?, que tienen y han tenido allí familiares directos que sufrieron o fallecieron, ¿no? Sí. En ese sentido, pues nos sentimos un poco, bueno, digamos, en la corriente, ¿no?, de una demanda que yo creo que es muy, muy grande, que es muy amplia, que refleja a muchos sectores de la sociedad. Y que estamos seguros de que ya corresponde, ¿no? A película estréase ahora en San Sebastián, non sei que percorrido vai ter antes de chegar aos cines. Pues seguiremos, después de San Sebastián tenemos un estreno en Galicia, primero, a final de octubre. ¿Onde? Tenemos algún ¿Sabemos dónde? ¿Sabemos dónde? Esto todavía no es público. Non se pode dicir. Lo será en breve. Sí. Y después sí tenemos un preestreno también en varias ciudades en Galicia y ya a final de octubre estará en salas de cine, donde ya sí que estará a disposición abierta en salas para que lo podamos compartir todos y todas. Pois estamos desexando ver o voso traballo. Miguel Ángel Delgado, director de San Simón, moitísimas grazas e disfruta moito deste momento. Unha aperta. Moitas grazas, unha aperta. Aproveitando que o ano Castelao, queremos facer unha parada obrigada pola Coruña, pola exposición Castelao en banda deseñada que está programada dentro de Viñetas desde o Atlántico, porque aínda que a 28 edición de Viñetas xa se pechou e ademais con récord absoluto de visitantes, esta mostra aínda estará aberta ata finais de setembro. Queremos saudar xa a Manel Cráneo, director de Viñetas desde o Atlántico. Que tal, Manel, como estás? Moi boas, pois de maravilla, moi contento con como vai todo. Claro, non me extraña, porque ademais esta edición de Viñetas tamén quere facer unha pequena chiscadela a Castelao, non? Coincidindo co 75 aniversario do seu pasamento. Tamén os trazos de Castelao están en Viñetas, non? Pois sí, a verdade é que este ano o punto de mira está sobre a figura de Castelao a todos os niveis. Xa desde o propio Concello había a idea clara de que había que facer algo con Castelao. E o problema tiña que resolvelo eu, claro. Para min Castelao, claro, que sei, pois que son católicos creerán en Deus, eu creo en Castelao, que son debuxantes, sabes? Entón, claro, Castelao indudablemente tiña que ter un espacio este ano, pero había moi pouca Hai moi pouca produción, non hai prácticamente nada sobre Castelao en cómic a nivel biográfico, e o único que hai, o único traballo que se poda atopar agora nas librerías a nivel de banda deseñada, novela gráfica, é o de Iván Suárez e Ignacio guión e Iván Suárez o debuxo. E bueno, o que dicimos foi facer unha exposición con os 4 volumes que teñen publicados sobre diferentes momentos da vida de Castelao, e facer unha boa exposición que ao final estivo se instalou no Palacio Municipal da Coruña, non? É unha exposición moi bonita porque nela podemos ver e realmente podemos entrar nas entrañas de como se fai un cómic e como se fixo esta biografía de Castelao, e podemos ver que foi un traballo feito con moito mimo por parte do guionista Ignacio Vilariño, que é ademais o que dirixe a compañía de títeres Fantoches Bach, que ten moita relación co mundo das artes escénicas, e podemos ver o seu traballo de documentación, podemos ver un guión non completo, pero temos unha vitrina onde podemos apreciar unhas 40 páxinas de un dos guións destes libros, onde vemos fotografías da época, da ambientación, moita documentación gráfica integrada no guión, ou sexa, é unha maravilla poder entrar e ver cal é o punto de partida destas historias biográficas sobre Castelao. Logo temos os storyboards de Iván, os debuxos a lápiz, os bosquexos para intentar afinar co personaxe, porque, bueno, hai que decir que levar a vida de Castelao a banda deseñada é todo un reto, porque estás tocando unha figura que para algúns é, pois, podemos decir a palabra, vaca sagrada da cultura galega. Sí. Claro, e aquí o que fas é desacralizar isto, non? Ou sexa, quitarle un pouco de chumbo o asunto e convertilo nun personaxe de cómic, non? Entón aí, pois, hai que conseguir pois que sen deixar de ter a esencia física que tiña Castelao, que ademais era un tipo alto, con moita impronta, non? Con moita personalidade, que destacaba moito. E claro, levar isto a papel pois non é fácil, non? É que consigan pois gráficamente resolvelo. Eu creo que aí Iván Suárez fixo un traballo espléndido. E en que elementos se fixa para trasladar a figura de Castelao? Como ve un ilustrador dos nosos días a Alfonso Daniel Rodríguez Castelao? Bueno, aquí hai que facer o que se chama un traballo de síntese. Vamos, un traballo de síntese porque ao final un cómic que son tantas páxinas como este, que estamos falando de 200 e pico páxinas, camiño das 300, dividido en 4 volumes, é moi difícil, tes que debuxar o personaxe moitas veces desde moitos puntos de vista. Logo Castelao tivo unha vida completa, con o cual en cada volume pois vamos a ver a Castelao cunha idade diferente. Entón todo isto é complicado, porque os personaxes cambian. Entón aquí o que se fai, o que fixo moi ben Iván foi un traballo de síntese, quer dicir, cales son os rasgos característicos de Castelao? Pois as súas gafas circulares, o seu constante uso do sombreiro, a súa altura, pois poñelo ao lado de outros personaxes e que destaque por altura. E todo isto creo que fixeron moi ben, a verdade, non? Consiguieron sintetizar en poucas liñas, no caso do debuxante, de Iván, pois a figura de Castelao. Logo, a nivel de guión, pois xa che digo, o que se vai a ver nesa exposición é todo o material que hai aí moi ben documentado, onde vamos a ver, pois, a estancia de Castelao durante a Guerra Civil pois en Barcelona, durante os bombardeos que había en Barcelona, vamos a ver pois tamén esa fase na que Castelao foi desterrado, non? A Badaxoz, claro, son diferentes épocas da súa vida, o desterro político, a Guerra Civil, que están aí tocadas, non todas, porque por exemplo non temos nada de Castelao en Argentina, non, desa fase final non hai volume, porque por desgraza hai que dicir que esa é unha colección da que eu son tamén editor que con Demo Editorial, e que a nosa pretensión nese caso pois, era chegar como a 8 volumes e conseguir coller eses 8 momentos claves da súa vida, unha selección de 8 fases claves da súa vida, pero bueno, é moi difícil en Galicia conseguir materializar un proxecto tan ambicioso de momento. E iso que un dos libros, Tituán, que este primeiro que transcorre en Rianxo, levou o premio Castelao da Deputación, que eso estivo moi ben, pero bueno, de aí a sacar 7 volumes máis, é complicado. É titánica, é un esforzo titánico, vamos. De momento hai estes 4, non sabemos se en algún momento poderemos retomar e facer máis, a idea está aí. Seguramente sí, seguramente teña continuidade. Sí, porque para nós é moi importante seguir divulgando a figura deste gran mestre. Claro, hai moitísimo escrito sobre Castelao, tanto da súa aportación política, literaria, plástica, pero cal é a principal aportación de Castelao ao mundo do deseño e da ilustración, Manel? Pois mira, eso recóllese moi ben, hai moitas aportacións, é que non hai unha, a gran aportación é que el naceu, existiu e nos brindou unha maravilla absoluta que é todo o seu legado gráfico. Temos como debuxante moitas facetas de Castelao e, por exemplo, este ano no Viñetas deste Atlántico recollimos a que interesa no festival, que fixo Castelao algo realmente relacionado co cómic ou fixo cómic? Esa pregunta que se fai moita xente que non o coñece, non? Moi a fondo. E claro, nós o que fixemos foi recopilar con un par de artigos que se poden ver na publicación que está colgada online na página web do Viñetas e tamén na publicación física que se repartiu durante o festival. Sí. Temos un artigo de Xiro López, o gran caricaturista galego Xiro López, que traballou toda a súa vida na Voz de Galicia, despois de Adrián Nolla e Rosario Crespo, que da Biblioteca de Galicia, a biblioteca que está no Gallás, da Xunta de Galicia, fixeron dos artigos moi interesantes investigando sobre as orixes da banda deseñada galega desde a figura de Castelao, que fixo el, non, con esas orixes. Temos un artigo que se titula Historia do bendito San Amaro, onde vemos aí un intento de cómic, podríamos decir, porque realmente son viñetas que non teñen bocadillos integrados, nin onomatopeyas, nin nada diso. Estamos falando dunha historia que se remonta, pois eso, a principios do século. Entón, é un protocómic, digamos, non? É un protocómic con textos integrados debaixo das imaxes, pero que hai un intento de narrativa visual de contar unha historia a través de varias imaxes e acompañadas de palabras. Entón, isto é o que nos explica moi ben no seu artigo Historia do bendito San Amaro, Rosario e Adrián. Creo que quedou un artigo moi interesante porque non todo o mundo coñecía este traballo, que ademais é un traballo onde eles, o que fai Castelao é ilustrar un relato de Ramón Cabanillas, sabes? En este caso está pues, facendo como de debuxante de un guionista, por decirlo, que hai un tándem aí, vale? Pero logo temos tamén algunhas páxinas que son páxinas completas publicadas en revistas e que teñen unha secuencia de dúas viñetas ou tres viñetas, vale? Entón, eu creo que con isto, pois, o que conseguimos este ano foi que Viñetas sirva un pouco de plataforma ao festival para achegarnos a pioneiros da banda deseñada galega, e empezamos con Castelao, tendo en conta que el fixo estes piniños que, aínda que el seguramente non os calificaría como cómic, os calificaría como, pois eu que sei, Álvaro Cebreiro chamaba de historieta isto, moita xente lle chamaba historieta, non? Sí. Así que nada, creo que o traballo que se fixo desde o Festival Viñetas desde o Atlántico, encargando este traballo de investigación a Xiro, a Rosario Crespo e a Adrián, pois é un traballo necesario porque por primeira vez vemos nesta publicación recopiladas moitas historias de Castelao que podríamos decir que son protocómics, como decimos algúns que nos gusta estudiar no pasado e facer arqueoloxía do cómic galego, ou historias pioneiras, non? Sí, unha edición a número 28 de Viñetas, como dicíamos, moi impregnada, non, do aroma de Castelao, e dicía antes que unha edición moi ambiciosa, non, que reuniu 1400 pezas, máis de 70 autores, máis de 60 actividades pola cidade da Coruña. Supoño que satisfeitos, Manel, da acollida, non? Eses números leváronos a outro número moi interesante, porque importante, porque este ano tivemos 120.000 visitantes nunha semana. Un récord absoluto, sí. Sí, un récord absoluto nas exposicións, o que, bueno, as exposicións están moi mimadas, dígoche que a gasa de Mafalda, bueno, de Quino, perdón, Quino na música, que ten unha sección con Mafalda, pero é Quino na música, a gasa esa exposición que ven comisariada de fora, o resto dos comisariados e des expositivos os fago eu, e é un ano de traballo, porque son 21 exposicións este ano, e están todas tocadas pola miña man, e logo a partir de aí pois, teño un equipo técnico boísimo que me axuda a executar todo o que sale do meu cerebro, pero vamos, que é un traballo arduo, claro, sería imposible sin o gran equipo técnico que teño, que están en todo momento pendentes, axudando e intentando que todo saia ben, non? Pero hai moito empeño posto aí, e bueno, eu creo que se notou porque no tema de exposición subimos un 20% en visitas na primeira semana. O sea, pasamos de, por exemplo, en Quiosco Alfonso de ter unha media de 1.600 visitas a estar sobre as 2.000, en outra sala subiu, en total a subida foi dun 20% de xente. O cal, a min preocúpame tamén, que procuro ser prudente, ser autocrítico, e soster tanta xente nunha sala durante un día implica que igual hai que ampliar o personal, sabes, ter máis personal de sala, quizáis, ou Con máis seguridade, porque hai demasiada xente. Pero bueno, tamén temos que pensar que medrar ten os seus perigos, hai que saber ata onde se medra, ata onde se deixa de medrar, e se sigue medrando, pois que hai que ter un control sobre como vai crecendo o festival, non? E Manel, e cales foron ou cales están sendo os eventos e exposicións que están tendo máis tirón? Mafalda, quizáis, ou... Bueno, vamos a ver, en xeral, e hai públicos para todo. Nós o que fixemos, a miña idea, a miña proposta ao Concello da Coruña ano pasado, cando me ofreceron dirixir o festival, creo que o acerto foi, neste caso, dividilo en seccións, porque o que observei eu que Viñetas non ten un público, ten moitos públicos. Ten o público familiar, de familias, nenos, nenas, ten o público adolescente, que é un pouco menor e hai que potencialo máis, pero bueno, e logo hai público adulto especializado, hai xente que só lle gustan os cómics antiguos, hai xente que só lle gusta o cómic americano, hai xente que só lee novela gráfica de tipo histórico, hai moito profesorado, mestres, profesoras que van ali e collen cousas que logo van a traballar con elas nas aulas. Entón, claro, todos estes públicos había que clasificalos e que cada un soubera onde está o seu espacio, non? Claro. Ideas, desde logo, non vos faltan. E cales son as actividades que tedes previstas aquí a final de setembro que dentro de Viñetas? Manel, que nos podes adiantar? Ben, un dos obxectivos que hai novos agora é a deslocalización do festival, porque sempre estivo moi concentrado nesa semana, a segunda semana de agosto, sí. E desde o ano pasado iniciamos unha das áreas ou seccións do festival, igual que estas outras que che comentaba, pois é Viñetas Inclusivas. Viñetas Inclusivas é unha sección que pretende abordar desde a visión do cómic pois, as temáticas sociais, a inclusión social dos diferentes colectivos desfavorecidos. E o ano pasado fixemos pois 3-4 actividades concentradas cara ao mes de setembro. Este ano probablemente as concentraremos xa tirando a novembro, outubro, novembro. Ainda non está fecha anunciada, pero a intención é separarnos un pouquiño máis de agosto e seguir dando noticias e ofrecendo actividade de viñetas noutros momentos do ano. Hai intención de facelo tamén con viñetas na escola, que é outra das seccións nas que queremos integrarnos nos centros educativos da cidade. O ano pasado xa o fixemos antes de viñetas, durante as letras galegas, e este ano queremos facelo xa iniciado o curso escolar tamén, con algúns obradoiros de iniciación ao cómic nas escolas e institutos coruñeses. Pero bueno, eso está tamén en preparación. A idea é ir pouquiño a pouco deslocalizando o festival e que Viñetas teña diferentes momentos de protagonismo durante o ano para que o cómic vaya instaurándose, asentándose un pouquiño máis na cidadanía, non? Viñetas unha cita obrigada para os amantes da banda diseñada, non só a nivel nacional, tamén internacional. Non sei cal é o segredo do voso éxito, Manel. Saber adaptarse quizáis aos tempos e a cada un dos públicos. Aí falaches, vamos a ver, agora mesmo Viñetas necesita unha renovación, a esencia do festival é moi boa, é un festival que mima moito aos autores, aos editores que veñen de fora e eso se mantén, sempre se fixeron unhas exposicións ben traballadas, por aí vamos a seguir, pero sí que quizáis faltaba pois, introducir as novas tecnoloxías, enfocar ben para os diferentes públicos que temos, como che dicía, e logo a clave, realmente a clave é traballo. Eu creo que a clave é esa, que haxa unha boa planificación, unha liña de dirección moi traballada, para que cando chegue o resto de equipos saiban o que hai que facer e cara a onde camiñamos. Pois nada, Manel Cráneo, moitas grazas e moitos éxitos. Seguiremos falando, seguiremos observando o voso traballo. Unha apertiña. Graciñas a ti por brindarme este espacio e viva Castelao, que viva sempre. Que viva Castelao. Non son os anos de efeméride, por favor, que viva cada ano e cada día nas nosas vidas. Claro que sí, veña, un bico. Un bico. Pois ata aquí chegamos. Moitas grazas a todos e todas por acompañarnos, especialmente a Matías, a Anxo, Digna, Antonio, Queta, Miguel e Manel. No vindeiro capítulo percorreremos outros espazos de Galicia que aspiran a ser recoñecidos tamén como lugares de memoria. De Ferrol, o que está na memoria da xente, pois que era a cidade militar, cuna de Franco e de lugar pois, emblemático nese aspecto, como base militar, que vence aos obreiros, non? Nese aspecto queda a historia, claro, que como unha cidade conservadora, antidemocrática, cando en realidade non é así. Presentaremos esa formalidade para que seña recoñecida este bello cárcel, este edificio que leva a memoria de todos os lugueses e luguesas que sufriron a represión, a ditadura, pois para dignificar o seu nome en primeiro lugar das persoas que aquí sufriron esa represión, e en segundo lugar porque consideramos que é un edificio que merece ese recoñecemento. O Campo Dragón é o maior exemplo da violencia sumarísima que seguiu o franquismo e o exército sublevado dende o comezo. De feito, o Campo de Aragón, bueno, foi o punto onde máis execucións houbo en toda Galicia. O que se pediu dentro do Concello polos informes do Instituto Cornide foi a Casa Casares, a Casa Cornide, pero tamén o espazo en conxunto o entorno da Torre de Hércules, vale? Porque aí é un lugar, evidentemente, de fusilamento, é un lugar de execución de penas, e de represalia e de represión, que é visualizado en tres monumentos nese mesmo entorno, tres monumentos, non dous, ningún, tres monumentos feitos en etapas distintas, non? Xa sabes que podes atoparnos en Spotify, iVoox ou YouTube. Ata cando queiras. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.